sempre de felicitar e agradecer calqueira traballo, calqueira esforzo que se fai pola nosa nación, polo noso país. E neste momento temos que agradecer a presencia dunha forma quente, tamén en base ao día, neste traballo que está facendo neste momento. O nacionalismo é quentura, é chama, é flama, e iso temos sempre que telo en conta. O símbolo, a historia, si negan a Pardo de Cela e dicen que é un ladrón, eu sempre me pregunto, si era un medieval, evidentemente era un personaxe medieval, pero parece ser que os reis católicos non eran personaxes medievales, que eles podían ter intereses familiares, combatir o que había que combatir, imperar e andar asesinando, e non eran feudales na historiografía española, eran uns santos, eran os católicos. Os demais, como eran galegos, xa eran ladróns. Entón, a historia é que é aberrante nese sentido. Hai que destruíla, porque do mismo xeito que nós temos unha familia, e se non sabemos as orixes da nosa familia, non sabemos quen somos, colectivamente, se non temos a historia, non sabemos que os nosos símbolos estuveran funcionando constantemente a través de distintas etapas, estamos valeiros. Isto sábeno moi ben. Por eso, o PP neste momento está tratando de combatir todo o símbolo que nós temos e que nos diferencia. E un deles é Pardo de Cela, outros deles é Inés de Castro. Viaxamos hai uns días a recuperar a historia e a lenda en Portugal da nosa Inés de Castro, da galega que temos aquí. Fomos a Alcobaza, fomos a todos esos territorios portugueses que eran, que son a Galiza interna tamén nós. Temos a Juana de Castro, a irmá de Inés de Castro, que temos enterrada no Panteón Nacional Galego, no Panteón dos Reis Galegos, que se chama o Panteón das Reliquias, outra forma de destruílo. Ahora Rosalía de Castro, Castelao, que están enterrados nun símbolo monumental como é Santo Domingo, resulta que ahora pasa a igrexa e a outra vez sempre o combate do símbolo das personas nas que nos temos que representar. Así que seguiremos andando, seguiremos peregrinando por todos aqueles lugares que teñen sangue, que teñen corazón e que teñen historia nosa, porque solo así chegaremos a conciencia nacional de que este país ten que ser libre e este país ten que definir e facer o que el considere sin pautas, imposicións, nin enganos. E ese é o secreto que temos que defender e que temos que introducir constantemente. Así que, fora dos parabéns, que antes dixen, eu vou rematar con un poema que precisamente trata sobre este tema, chamase Historia, a historia, a nosa historia, ca idea de deixar patente todos estes nomes, todos estes capítulos que heroicamente historiadores neste momento, por primeira vez da historia, o xeito que se fai neste momento, están combatindo científicamente con investigacións moi grandes. Nesa catedral, nesta praza, foi degolado, junto cos outros Pedro, Pardo de Cela. Foi soterrado na igrexa. Hai moita documentación que ten a igrexa. Documentación que, se non entramos nas súas tripas, nas súas entranas, non saberemos tampouco o que ocurriu realmente. Así que a historia é un pouco o tema que van definir estas palabras que vou ler. Acaso a historia sexa escura noite onde intentan afogarnos, ou esquezo de xeracións a deriva, unha aula de humanidade inventada na estepa fría, ou na corte rediviva do medievo. Acaso a historia viva no corazón de aceiro dos nosos símbolos queridos, pero Pardo, Rodrigo Ruiz, Pero Álvarez, os castros primeiros de Lemos, que enfrontaron en Mondoñedo
Lugo ou Ponferrada, os chamados os católicos, con gran acerto. Dos nosos símbolos romantizados, Inés de Castro, Constanza, Beatriz, María Castaña e tantas outras mulleres as que, ao parecer, hai que coñer en capítulos aparte, pois son contos de amor para o tempo frío da invernía ou para a paixón adolescente. Acaso a historia sexa unha ruptura co lugar onde se cría e vitaliza, interese bastardo, a teimosía en borrar o que translote, unha quimeira, o soño. Mas aí están a catedral e a súa praza, e o vento que coa aínda o son curtante do machado na cabeza. A torre Caldaloba sosténdose no azul en resistencia valerosa, retombando tambores, asedios e escaladas de piollosas bandeiras abenzoadas. Aí está a Tau, vigor da rebeldía, sobre as torres altas dos lemavos, e o oco baleiro da Mea en pouca definición. Está aí o quintal das lágrimas, nas terras nosas contadas o común destino, o leito de prazer onde o reinado se fixo por un día. Están, meu corazón, meu neno lindo, os carballos baténdose co ar e co machado, e o monte alto contra a máquina que o aboura, a lagoa azul renovando a súa auga teimosamente encorada, a águia rexa sulcando a luz contra o disparo, e o bosque, e a serra, e o mar, e o río, e a luz, e o sol e a noite branca, a estrela do luceiro esquintilando fixa a orientación. Penedo, gravado hai tantos milleiros